Bueno, pois as vestales eran unhas mulleres romanas escollidas entre as familias máis poderosas do imperio, cando tiñan entre 6 e 7 anos, e tiñan que facer 30 anos de servicio á deusa Vesta no templo, guardando o lume sagrado, tiñan que permanecer vírxenes, pero bueno, a cambio dese servicio tiñan pois moitos privilexios que outras mulleres non tiñan, como era, por exemplo, dispoñer de bens propios, poder herdar sin que mediara un home por medio, poder elas facer testamento, pois ser instruídas, guardar documentos importantes, o propio Xulio César guardou o seu testamento no templo das Vestales, tiñan paso de honra, cando elas salían do templo tiñan que ir escoltadas e todo o mundo lle tiña que dar paso e podían eh, eh, perdonar a un preso que estaba condenado a morte. A festa das Vestalias o que conmemora os días da deusa Vesta, son entre o 7 e o 15 de xuño, perdón, era os únicos días do ano o que o templo se abría e só as mulleres podían sair ao foro, festexar, era a festa da muller romana, entrar ao templo, recibir o que era a mola salsa, que era como un pan cerimonial para as ofrendas no fogar, porque, bueno, na antigua Roma, pois, en todos os fogares había, pois, algún tipo de altar, entonces para facer os seus ceremoniais no fogar. Bueno, pois as vestales de Xinzo formáronse, bueno, pois como se forman moitas cousas, tomando algo. Pois estábamos tomando algo un grupo de amigas, María e eu, en principio, estábamos un pouco falando de pois, grupos que poderían faltar na festa do esquecemento. Entonces saliu o nome das Vestales. As Vestales eran moi importantes, eran unhas mulleres moi importantes, e nos estaba aquí non existía, non se estaba, o sea, moita xente descoñecía o que era. E a partir de aí, pois empezamos a falar con outras amigas e así creamos as Vestales. Para para dar visibilidade ao que é a Vestal e a muller romana en general, porque ao final pois os grandes protagonistas eran os homes e as mulleres pois tamén tiñan o seu protagonismo e tiñan a súa relevancia na historia e a veces son as grandes olvidadas. Bueno, pois unha é saber todo isto, porque a gran maioría da xente pois non o sabe, dúas, pois é a propia festa da muller, non? O sea, na antigua Roma xa había unha festa para a muller, non é un invento moderno, non é o pseudofeminismo que ahora falamos, tal. Non, xa na antigua Roma había unha festa dedicada por e para a muller. Entonces, eu creo que ten bastante importancia que dende a asociación, que, lógicamente, pois a festa do esquecemento é o que é, conmemora o que é, que 10º Xuño Bruto chegou e tal, pero dentro de todo un ano festivo, pois que se dedique un día para a muller romana, que tamén pode ser para a castrexa, que isto non é exclusivo. Todas as socias poderían vir, que non habería ningún tipo de problema, porque é a nosa festa, a festa das mulleres. Bueno, pois a nos a verdad que que estamos moi contentas, estamos moi emocionadas, porque sempre é algo que falamos un pouquiño entre nós. Bueno, temos que xuntarnos para as Vestalias, inda que solo sea para ir a cear, e que de repente pois a asociación se interese e quera facelo e celebralo, pois para nós é que a verdad que é un orgullo e estamos moi contentos. Pois como dixen, todas as mulleres romanas, por supostísimo, están invitadas tamén, todas as mulleres castrexas, todas as mulleres do pobo, e os homes tamén, pero sobre todo as mulleres están super invitadas a que veñan a recoller o seu pan cerimonial que se lle dará a calquera muller que se acerque ao templo.